Bueno, creo que se nos abriu pronto, por eso se puxo bastante a favor, entonces a partir de aí pois mantuvemos en a posesión, intentamos gestionar un pouco os esforzos. A primeira parte somos 20 minutos, despois baixamos un pouco dúas marchas e a segunda volvemos a salir con velocidade. Entonces, bueno, creo que o equipo está ben, está con moita confianza, nada, aí se viu no campo. Estamos demasiado tranquilos, creo que dependemos de nós mesmos, entonces, bueno, creo que o equipo está con moita confianza, os rapaces están super tranquilos, creo que podemos estar tranquilos para o domingo vamos a jugar igual, vamos a buscar ao rival e intentar ganar. Creo que despois do entroido vímonos un pouco máis apretados do normal. Pensamos que se iba a decidir nas últimas jornadas e creo que os resultados acompañaron. Bueno, creo que é merecido todo isto de estar un mes antes xa podendo ser campeóns. Bueno, creo que estamos moi contentos e traballando así, pois o equipo está respondendo. Nós non nos creíamos tan favoritos como nos daban por aí fora, non? Eso foi a clave, traballar todos, estar 20, 22 todos os días, tirar do B, tirar do xuvenil para manter esa competencia. Bueno, os rivais apretaron, pero nós creo que a loita interna que tiñamos pois foi o que nos deu este resultado.